noites teñades todos os aquí reunidos. Dá gosto visitar o povo así, rodeado de amigos. O entroido deste ano é nos ben madrugador, e xa se sinto folión polos povos de arredor. Hoxe tócanos a nós facer aquí a foliada, e temos que darlle duro, que nos sintan enraigada. Agradecidos tamén pola vosa invitación. Un gustazo, como sempre, tocar con voso folión. Daremos a ronda ao povo, sempre con voso permiso, e se non chegan a volta, damos dúas, se é preciso. Se hai alguén que ven de novo, no noso hai algunha moza, tédeme moito cuidado, non vaiades ir á poza. E xa que teño a palabra, e aproveitando a ocasión, o día 8 de febreiro, en Tribes faise folión. Queremos contar con todos, non nos podedes faltar. Debate, bombos e aixadas para ali poder tocar. Que sigan por moitos anos estas fermosas visitas, que xa se fan de costumbre, aunque non estén escritas. Non deixemos que se perdan. Debemos aos nosos maiores, que conservaron o entroido cando eran tempos peores. Polos que hoxe aquí estamos, polos que un día estiveron, fagamos vibrar Buxán como xa outros fixeron. Un sentimento tan vivo, forte vínculo e paixón, de desfrutar do entroido e seguir ca tradición. E xa non digo máis nada, que de versos xa vou ver. Así que, se Dios nos deixa, outros po ano que ven.